Bueno, pois hoxe temos cita, nos vamos a centrar niso porque hoxe temos unha cita importante aquí en Tui, na Sala Félix, aquí no edificio Francisco Sánchez, unha cita que os datos prácticos, hora e lugar exacto. Sí. Bueno, a partir de las 8:30 rogamos puntualidad para así ser más breves, ¿no? Ya que hemos contado antes. Hoy hablaremos poco de pensiones porque el que quiera saber hoy lo vamos a hablar en directo y personalmente abajo. Entonces, terán a oportunidade de ver e de escoitar en directo as persoas que están aquí comigo, Manuel Martínez Tato, Alfredo, Antonio, non sabemos se hoy estará ou non, vai intentar. E para falar de que, Manuel, de que imos falar hoxe aí? Vamos a falar fundamentalmente non de canto se subiron as pensións, nin como se conseguiron, senón canto vamos a perder se se cumpren as previsións que hai a nivel nacional e a nivel mundial. Por exemplo, aquí vai nos a influir moito o crecimento demográfico dos anos 50-70, que están agora empezando a jubilarse, os boys. Nos anos 30 habrá alrededor de 5 millóns máis de jubilados, que é un 150% dos que están producindo últimamente nos últimos 10 anos. Eso, a ver, onde estarán os cartos? Porque claro, un crecimento de un 50% nos gastos de jubilación, que estamos agora alrededor dos 10.000 millóns, se vai pasar aos 15.500 millóns. Entón, ese é un problema que está aí, que hai que resolver. Hai outro problema que está aí, que é a directriz da Comunidade Económica Europea en canto a que hai que recortar as pensións. E aí quedo. Hai outro problema que vai a agravar todo isto, e é a tendencia social en canto a facer seguros de sanidade e seguros de jubilación. Que eso é o error máis grande que pode facer a clase traballadora, que é tirar pedras no seu propio tellado, porque vai pagalos el e logo non vai a ter percepcións, porque xa paga el. E entre eso, algunhas cousas máis que nos reservamos. Neste caso, Alfredo, do que non vamos a falar es de lo mío. O sea, non é unha reunión para facer consultas sobre pensións, No. Bueno, para eso están las asesorías y las gestorías, porque además cada caso particular, pues su gestor o su asesor es lo que conoce perfectamente los años que tiene cotizados. Nosotros de eso no disponemos ni queremos tener idea de ello, ¿no? Evidentemente. Más que nada nosotros hablamos, pues como bien ha dicho Tato, de todas estas cosas que se nos vienen encima y que parece ser que, bueno, como ya se subieron las pensiones, como que está todo solucionado, pues no, la verdad es que no, y sobre todo para los que vienen detrás de nosotros, lo tienen muchísimo más peor que nosotros. Claro, eso é algo que repetimos sempre aquí e que non nos cansaremos, que evidentemente eles, os tres que están aquí, están xubilados, eles están cobrando a súa pensión, poden ter variacións, pero están cobrando a súa pensión, se vai revalorizando mal ou ben. Eles, digamos que xa o teñen máis ou menos feito, pero os que veñen detrás son os que teñen máis problemas. Antonio, debería estar isto esta noite cheo de xente máis nova que a vos, non? Home, por suposto que sí, porque Chécate o micro, sí. además o relato que se está a facer do tema das pensións é totalmente falso. Dicen que non hai diñeiro, e Escrivá reconoceu fai máis dun ano que o Estado levouse das pensións 144.000 millóns de euros. Dicen que a débeda da Seguridade Social co Estado é de 100.000. Se o Estado pagase a Seguridade Social o que lle debe, non tiñamos débeda e tiñamos un superávit de máis de 40.000 millóns. É dicir, que se está facendo un relato totalmente falso da realidade. Está aprobado por lei que se ten que facer unha auditoría das contas da Seguridade Social de fai de máis dun ano, e non o queren facer. Iso o motivo é porque non poden xustificar o saqueo que fixeron, o que se está a facer, das contas do diñeiro da Seguridade Social. Entón, estos son outros temas que están así no aire. Vamos ou vades a falar tamén de servicios públicos en xeral, ¿no? Por lo menos pasarlle por riba, ¿no? E veo xo que vos preocupa, bueno, a sanidade pública, por suposto, pero tamén as residencias.
Non vamos a falar concretamente de si isto é branco ou é negro, senón cal é a situación, as posibles solucións e os riscos que se están presentando, porque a última, e non é ninguna coña marinera, é o que dixo onte Pedro Sánchez. Eso é bastante máis grave do que nos pensamos, porque pobre do sector traballador, si vai a gobernar o Partido Popular, que é moi posible. E aí me quedo. Sí, porque non estamos aquí bueno, non hai campaña. No estamos, a verdad, non estamos en campaña, podemos decir se que puede no, hablar. Sí, efectivamente. Se puede hablar. Bueno, especial preocupación efectivamente de ser seguridade social, residencias de mayores, non? Sí. En fin, hai moitos temas. A quen vai dirixida a charla? Vamos a deixalo claro. Quen ten que estar aí hoxe? Pues los jubilados, por supuesto, pero quizás sean los que menos. O sea, los que más tienen que venir es la gente que está a punto de jubilarse o que aún le quedan muchos años, un poco para saber, porque son los que realmente tienen que tomar medidas ellos, no nosotros. Entonces, un poco informarles de cómo está la situación para que en consecuencia de ello, pues a partir de ahí, pues que tomen las medidas que deban de tomar, o que se asocien, o que se agrupen, o que se apunten a Modepen, o lo que sea, pero para poder pelear. Respecto a lo de sanidad y las residencias, este es un tema que controla muy bien nuestro compañero Eloy. Entonces, como no sabemos si vendrá o no vendrá, y claro, si viene, casi seguro que va a venir, lo que no sé si estará en condiciones de poder tocar este tema. Pero bueno, ya el jueves pasado, sabes que estuvo el grupo, la plataforma de sanidad aquí de Tui, que dejó muy claras las cosas de cómo está el tema, y bueno, más temas pues sí tenemos que hablar. Bueno, o xoves pasado, efectivamente, a plataforma en defensa da sanidade pública tivo bastante público, sí. Non o suficiente, teño que decirlo, porque para unha poboación como Tui de 17.000 habitantes tiña que haber moita máis xente, porque habitualmente no centro de saúde se enfada moita máis xente da que estaba ali, pero claro, enfadarnos non sirve para nada se non tomamos medidas, neste caso coas pensións igual, mira que despois chega o día da pensión e non cobras o que pensabas ou non pasa o que ti creías que ia pasar, e todo isto hai que falalo, hai que previlo e hai que traballalo antes. Por lo tanto, hoxe cita inexcusable ás 8:30 da tarde. Rogamos puntualidade para que non se vaya de hora a reunión na área panorámica, no edificio, na área panorámica, na sala Félix Rodríguez. Es que al fin y al cabo nosotros lo que pretendemos, vamos, ni tienen que pagar nada, ni tienen por qué afiliarse si quieren, lo que queremos es que nos arropen, o sea, que nosotros sepamos que no estamos solos, ¿no? Quiero decir, es un poco que estén ahí para darnos más ánimos para nosotros poder seguir en la lucha, porque claro, si vas y ves que hay 4 personas y dices, ¿qué hago yo? ¿A quién estou representando? ¿A quién ¿no? estoy Claro, representando? Claro. O tema, aparte de eso, non é eso fundamental. O fundamental é que fala de micro, perdón, sí. Calquer movimento social ten credibilidade para defender o que está defendendo ante as autoridades competentes si detrás ten apoio social. Claro. Si non, eres un monigote máis. Claro. Sí, es lo que... Cando hubo presión social se conseguiron as cousas. Sí, sí. E se non hai presión social, se a sociedade non se manifesta, non sale a rúa, se se convoca unha concentración ou que sexa, os que estamos ali, os que están ali en cada momento, digo, mira, voume para casa porque vou a falar eu co presidente do goberno, co ministro de non sei que, e non me de quen, meu propio. En nome de quen, efectivamente. Bueno, pois para que falen en nome de todos nós, temos que estar todos hoxe ás 8:30 da tarde. Bueno, pois gracias aos tres, que vaya todo ben e xa faremos balance, Venga, esperemos que sea positivo. Gracias, hasta logo.